Barack Obama pronunciou o 11 de xullo en Accra o seu cuarto discurso importante en materia de política exterior de Estados Unidos. O primeiro foi en Praga, o 5 de abril, o segundo no Cairo, o 4 de xullo, e o terceiro en Moscova, o 7 de xullo. En todos eles hai un denominador común: a aceptación formal do multilateralismo como instrumento imprescindible para enfrontar os problemas globais. O quinto discurso terá por escenario moi probablemente Pequín a volta do verán. É en Asia, a zona económicamente máis dinámica do planeta, onde mellor se aprecia o declive do imperio americano. E é tamén aquí onde deberá encarar os seus retos estratégicos de maior envergadura. Pese a todo, a presenza de Estados Unidos na rexión segue a ser considerable, con forte influencia no sueste asiático, Xapón, Seúl e Taiwán, entre outros. Non obstante, a inminencia dunha alternancia histórica en Tokio co probable fin de 60 anos de mandato do Partido Liberal Democrático abre espazos de relativa incerteza. Xapón ansía dende hai bastante tempo desprenderse das hipotecas da Segunda Guerra Mundial e converterse nun país normal. A alianza entre as dúas maiores economías do mundo non corre perigo, pero deberá reformularse. Con todo, o maior desafío é a China de Hu Jintao, que este mesmo ano podería igualar ou superar económicamente a Xapón en termos absolutos. Non está de todo claro que a China interéselle transformar a capacidade económica de Asia Oriental en influencia política global, e de querelo son moitos e importantes os obstáculos que deberá superar. A fonda desconfianza que preside as relacións con Xapón, a crónica inestabilidade na península coreana, a incógnita do futuro de Taiwán, as reservas de tantos países veciños sobre o seu comportamento futuro cando sexa a primeira economía do mundo cos seus exércitos plenamente modernizados, etc. Con tanto apego á soberanía, Pequín quixera ver fora do seu espazo próximo a Washington, pero sabe que Estados Unidos pode ser tamén un poderoso aliado para conter as ambicións emancipatorias de Xapón ou as arelas independentistas de Taiwán. Nesa contradición permanente desenvólvense as relacións sino-estadounidenses. Necesítanse económica e financieiramente, pero arrastran importantes diferenzas no político e no estratégico en materia de seguridade ou de dereitos humanos. Se ansía fuxir dos tópicos, Obama terá que facer aquí un discurso matizado. O diálogo bilateral entre ambos países vai ser o máis determinante no presente século. Non está condicionado polas dinámicas armamentísticas, como aconteceu coa extinta Unión Soviética, pero non por iso deixará de existir sempre unha rivalidade de fondo, ao menos en tanto China non acepte comulgar coa cosmovisión estadounidense, cousa que cada día semella menos probable.